Sabías que o carbono pode comprarse e venderse? Isto é ciencia feira! O cambio climático está provocado pola emisión de gases de efecto invernadoiro á atmosfera, entre eles o dióxido de carbono ou CO2. A presenza dos gases de efecto invernadoiro na atmosfera aumenta a súa capacidade de reter calor. Iso produce o que denominamos quecemento global. No caso do CO2, existen diferentes procesos naturais que fan que este gas se emita á atmosfera, como poden ser a oxidación da materia orgánica ou a respiración dos seres vivos. Parte desas emisións de CO2 proveñen da actividade humana. Por exemplo, o transporte, a industria e, en xeral, o uso de combustibles fósiles, como o petróleo ou o carbón. E tamén pola deforestación. E todo este CO2 que se emite acumúlase na atmosfera. E a máis CO2, máis calor. E a máis calor, cambio climático. Pero non só hai fontes de emisións de CO2, tamén existen os sumidorios, que son sistemas que extraen gases da atmosfera e os almacenan. Por exemplo, as plantas cando realizan a fotosíntese ou os océanos. Sen embargo, hoxe en día, estes sumidoiros non son quen de capturar todas as emisións de CO2 que xeramos. Por iso, é preciso reducir a emisión de gases de efecto invernadoiro de orixe humana. Os mercados de carbono enmárcanse dentro de esta estrategia. Que como interveñen os bosques no ciclo do carbono? Os bosques son estructuras vivas que serven para contrarrestar os efectos do cambio climático. Captan CO2 grazas á fotosíntese que realizan todas as súas especies vexetais. Absorben, transforman e almacenan carbono. Tanto no solo como na madeira e nas raíces das árbores e outras plantas. Son reservorios, é dicir, almacéns de carbono. Ademais, son os principais sumidoiros, xa que a cantidade de carbono que entra neles é maior que a que sae. Pero todo o monte igual e ten a mesma capacidade de capturar carbono? Non, nos nosos montes temos moitísimas casuísticas. Temos, por exemplo, masas de orixe natural que medraron e se desenvolveron sen ningunha intervención humana. A semade existen plantacións que son de orixe artificial e adoitan estar xestionadas coa idea de obter beneficios, como madeira para moble, para construción ou para facer pasta de papel, e tamén froitos como a castaña. Os beneficios non son sempre económicos. Outras plantacións protexen o solo, restauran hábitats e xeran servizos ecosistémicos. E tamén temos superficie forestal na que predomina o mato, con toxos, xestas e demais. Ademais, o carbono capturado por unha árbore depende da súa biomasa e hai especies que medran máis rápido que outras. Un eucalipto chega a 30 centímetros de diámetro nuns 15 anos. A un piñeiro comprenlle arredor de 24 anos. E un carballo precisa moito máis tempo. Máis rápido non sempre é millor, depende. Sempre depende. Temos que ter en conta máis cousas, como a vida útil dos produtos forestais. Por exemplo, unha bolsa de papel ten unha vida útil moito máis curta que un moble. Nestes mobles, que poden ter moitos anos de uso, o carbono vai a quedar moito máis tempo retido que noutros produtos cunha curta vida útil. Tanto un bosque natural como unha plantación capturan carbono. Pero pódese comercializar nos mercados de carbono? Nos mercados de carbono só se pode comercializar o CO2 que se capture, se evite emitir ou se reteña de forma permanente grazas a novos proxectos. Así que o carbono, que xa está secuestrado e acumulado agora mesmo nos bosques, non se pode comercializar. Só aquel que se capture maiores cun novo proxecto. Ten que darse un cambio efectivo con respecto á situación actual. É dicir, ten que haber unha adicionalidade. Por exemplo, con novas plantacións en terreos que ata entón non eran forestais, de cambios na xestión dos montes ou no destino dos produtos que se obteñen. Polo tanto, non calquera proxecto forestal serve para vender créditos de carbono. Entón, como funcionan exactamente os mercados de carbono? O certo é que presentan unha gran complexidade normativa e operativa. Hai moitos tipos de mercados de carbono. Nalgúns deles, as empresas compensan as súas propias emisións comprando créditos de carbono a particulares ou a comunidades de montes. Cada mecanismo destes mercados ten as súas propias regras, é dicir, que se pode vender, que non, ou ben como se mide. E así nacen os créditos de carbono. Un crédito, unha tonelada de CO2 equivalente. Unha tonelada de CO2 equivale a 3 meses de calefacción dun apartamento no inverno ou a 7.000 kilómetros de estrada cun coche de gama media.
Tamén é o que capturan un carballo, un piñeiro ou un eucalipto de 30 centímetros de diámetro. Bosques e plantacións non son o mesmo. Pero todos os tipos de masas forestais, así como os produtos derivados da madeira, poden formar parte da solución. E os produtos derivados da madeira, sobre todo os de vida útil máis prolongada, aínda reteñen ese carbono máis tempo. Entender a función dos bosques como captadores de carbono é clave para loitar contra o efecto invernadoiro e o cambio climático. As masas forestais son grandes sumidoiros naturais E a súa xestión pode aumentar a captura de carbono.